primeiro contacto foi coa Estrella, que é un pouquiño a contacto aquí no Centro Cultural, e o que se fixo foi facer unha pequena historia dedicada a esas mulleres. Pois cada unha fixo pois a súa nai ou unha veciña moi coñecida, algunha historia que fora real aquí en Pontes de Valle, como foi a loita da ría, e digamos, a dedicarlle esas pequenas historias a esa xente para que tiveran ese recoñecemento. Comezaron a escribir a historia, primeiro no programa de Open Office, pasaron as fotos, escaneáronas, gravamos ya a voz, e, bueno, por último, aproveitamos que aquí teñen un grupo de baile, pois aproveitamos a música que teñen eles, o grupo Xandei Terolas, Xandei Terolas, creo que é, e aproveitamos a súa música para poñerlle ao proxecto. Bienvenido. Así, mire, pues orellas se abajo. Así, cara ali? Cara ali? Sí, cara ali. Así. Bueno, ven centrado aí. Vale. Ya está. Pase a tapa. Dale al botón de escanear. Ahí, ese. Dale. Y ahora se escanea. Ahora está. Sí. Le doble el ratón. Aquí se tiene que quitar. Ahora, clic. Así que primero sale muy bien. Vale, vale, ahí está, ya está. Vou ayudar aquí ao inicio. Esa é que vas levar, esa música. Se facía a man. Se collera ervas, achar o millo, ir ao monte co carro a buscar o toxo, os tendóns do millo. Metiámolas nun saco e a vender a Vigo. Había tanto traballo que os camións que as levaban os mariscos para Alfageme e outras fábricas. A lancha da Area, porque estas son todas. A ver, as mulleres que están a algo. Vale. Agora vamos a meter... Esa é esta, non? Que é o do Pozo Negro. A do Pozo Negro. Non vai empezar a música ali ao final. Vale. E agora, mismo pinchas e arrastras. Encima da música. Esta, sí, que se pone. Las levas para aquí. Pincháselo, non? Sí. Mira, aquí. Suerte. Abaixo. Cuando estoy pinchada justo encima da barra. Lancha a cabeza. Aquí, así. Sí. A ver si es azul. Ahí está moi baixo. Ahí todo... Sí. Todo teníamos que subir un poquito para arriba. Está A ver, ¿puedo parar? ¿De qué? Las dos. Y para sí. E agora... Mira, Casimira veu para aquí de moi noviña, tiña, non sei se 15 ou 16 anos, para a casa de uns señores que antes eran os señoritos, como ela lle chamaba, de criada. E traballaba as fincas, traballaba todo o campo ela. A miña historia é de cando aquí levábanos as lanchas de area, levaban a area para Vigo. Pois Peneda é unha muller que ten agora 96 anos e estuvo aquí contando a súa vida, que a verdad é como a de todas as mulleres que teñen a edad dela e que pasaron por moitas calamidades. Pois a historia de miña nai, que agora ten 88 anos, pero cando era nova, meu pai emigrou e quedou miña nai cun neno de 5 anos e embarazada de min. Moi ben, fenómeno, precioso. Isto xa había de haber tempo que se había feito, que se debeu de haber feito. Moi interesante, debían de facer máis, e máximo para a xente do rural, como somos nós. Pois o obradoiro pareceme moi bo. Pois moi ben, moi interesante para as nosas aldeas que estamos un pouco retiradas, conoceran as historias dos nosos vellos. Moi motivada, sobre todo por o tema que comentei antes, de dedicarlle esas historias a esa xente coñecida, con ganas de aprender. Eso sí, si les pareceu curto, é normal, que foron poucas horas, pero bueno, foi como un gancho para que, digamos, meterse un pouquiño nas novas tecnoloxías, dominar un pouquiño, pois, o ordenador.